Antes de continuar, excusar a asistencia dos concelleiros de PSCT, María López e Alberto Rivadulla, que alegan motivos personais, e Almudena Taboada do BNG, tamén polo mismo. Bueno, problemas familiares, di. Como dicía, na orde do día hai 6 puntos. O primeiro é dación de contas da resolución da alcaldía dende o 19 de xunio de 2026, resolución 759/2026 do 19 de xunio de 2026 ao 23 de xullo, resolución 911/2026 do 23 de xullo de 2026. Alguna cuestión? BNG, PSOE. Vale, moi ben. Clarificar antes de continuar, porque quedamos así no derradeiro pleno, preguntaban a voceira socialista, creo recordar, por un decreto, actividades deportivas 2026, prórroga 2027. Bueno, isto eran os pliegos, que, bueno, está nombrado así o decreto, pero realmente es unos pliegos ordinarios, simplemente que incluyen unha prórroga. Non sabemos por que se inclúe no nome, pero, bueno, é así, é o habitual. Moi ben, pasamos ao seguinte punto, aprobación dos festivos locais do Concello de Teo para o ano 2027. Bueno, pois a proposta é o xoves 6 de maio de 2027 a Ascensión, como ven sendo habitual, e o xoves 11 de novembro de 2027, que é o noso San Martiño. Alguna PSOE, BNG, PSOE. Moi ben, se vos parece, procedemos á votación. Votos a favor? 14 votos a favor, aprobado por unanimidade. Moi ben, pasamos ao seguinte punto, punto número 3. Aprobación definitiva da modificación puntual non sustancial número 2 do peixón expediente de 2025/U032-0000001. Bueno, pois esta traemos para aprobación definitiva a modificación non sustancial número 2. Temos máis pendientes de modificacións que estarán a punto de chegar e, como xa expliquei en varias ocasións, se aproban inicialmente no pleno, despois van a la Xunta, volven para aquí, se aproban provisionalmente, van de novo ao ente autonómico e agora este xa sería o derradeiro trámite, que sería xa a aprobación final. Bueno, con respecto á tramitación non cambia absolutamente nada. Por recordar un pouco o que imos a votar, os obxectivos da modificación non sustancial número 2 eran permitir unha maior flexibilidade na implantación das edificacións principais dentro da parcela edificable nas ordenanzas antes resignadas, permitíndose a súa implantación nos 50 primeiros metros dende a alineación oficial en vez de 25, que era como se regulaba o actual plan. Dita modificación realízase tamén dadas necesidades e a observancia da cidadanía e, bueno, eso xa o comentamos varias veces. Así, teñen tamén máis ocupación do propio solo. En segundo lugar, esta mesma modificación incluía permitir a implementación de cubertas planas na ordenanza N2, que é a ordenanza de extensión de núcleo rural. Agora mesmo é unha demanda dos veciños o poder implantar en extensións non tradicionais as cubertas planas, bueno, un pouco polo coste e tamén pola estética. Polo tanto, bueno, ven sendo o da cuberta. E logo, a terceira e última inclusión é que se eliminaba a prohibición de edificar en parcelas en función da pendente natural da mesma. Hasta agora, eso se permitía a pendente máxima dun 30%, non podendo edificar en parcelas que sobrepasaban ese porcentaxe. Incluso, aínda que foran 31 ou 32, o sea, o tope estaba en 30%. Isto, lóxicamente, producía agravios comparativos en parcelas coa mesma calificación. E era sendo un mero condicionante físico ao diseño arquitectónico da vivenda. Bueno, a construción proxectada terase que adaptar á realidade física do terreo. Recordar que esta modificación non sustancial número 2 recibiu todas as sectoriais favorables. Alguna cuestión? BNG?
Bueno, non me vou estender porque isto xa é a terceira vez que ven ao pleno, se non recordo mal, creo que xa en marzo ou abril do ano pasado foi cando empezou a tramitación. Nós seguimos pensando exactamente o mismo e onde está o punto máis conflictivo non sabemos no das pendientes porque tampouco se pon un límite a ese punto e de feito xa vemos en algúns sitios que se reventa medio monte para facer unha casa contra el. Entón, nos imos nos abster. Voceira do PSOE, por favor. Buenas tardes a todas e a todos. Nos, tal como manifestamos anteriormente, imos a votar a favor. Consideramos que é unha proposta que pode beneficiar a veciñanza do Concello e ese é o espírito da norma en este caso, que beneficiar e ter razóns de interés público que estén debidamente justificadas. Consideramos que reúne esta condición e imos a votar a favor. De acordo. Bueno, pois sí, efectivamente, a idea é esa, que beneficie directamente a cidadanía e, pois, bueno, modernizar o urbanismo dentro dos instrumentos que podemos usar os concellos. Procedemos á votación. Votos a favor? 12 votos a favor. Votos en contra? Abstencións? 2 abstencións. Vale, por lo tanto, queda aprobada. Pasamos ao seguinte punto, que neste caso é o punto número 4. Aprobación inicial da ordenanza reguladora de xestión de residuos municipais do Concello de Teo. Bueno, pois, dicir que esta ordenanza era moi necesaria, non só porque o exixe a lei, senón porque tampouco existía ninguna concreta aquí no Concello de Teo ao respecto. Isto é unha mellora medioambiental, un avance grande para o Concello, xa que regula aspectos fundamentais da xestión de residuos e, polo tanto, como dicía, unha mellora do medio ambiente, tanto urbano como rural. Indudablemente, como dicía, necesaria tamén para adaptar a regulación municipal e normativa actual, que ha mudado bastante, que establece un marco xeral de funcionamento e que permite ao Concello seguir adaptando a mellora os servicios segundo evolucionen as necesidades futuras. Todos sabemos que ahora, por exemplo, tenemos a quinta fracción, o contenedor marrón. Entón, bueno, todo isto va evolucionando. O que antes os puntos limpios valían, agora mesmo, pois, hai que cambiarlo totalmente para estar, pois eso, adaptados ao regulamento. O texto da ordenanza recolle aspectos tan importantes como a separación das distintas fraccións de residuos, como acabo de decir, o uso dos colectores, a recollida de residuos especiais e voluminosos, o funcionamento do punto limpio adaptado, insisto, á vixente lei, e as obrigas e dereitos da cidadanía e das actividades sobre este aspecto. Os obxectivos da norma, o que pretendemos é fomentar comportamentos e actitudes encamiñadas a mantener o municipio limpo e a promover a prevención e a xeneración de residuos, a súa reducción, reutilización, reciclaxe e outras formas de valorización de acordo cos principios da economía circular e da sustentabilidade ambiental. Ao mesmo tempo, tamén esta ordenanza busca dar resposta a problemas como os vertidos incontrolados, que non fai falta que os diga que temos unos cantos, o abandono de residuos ou o uso incorrecto dos sistemas de recollida, que non todo o que non se fai ben é aposta. Entón, trátase, además, dun marco flexible que permitirá adaptar e mellorar os servicios segundo evolucionen as necesidades, é dicir, entendemos que o tema de residuos vai ir mudando lóxicamente. Como dicía, según evolucionen as necesidades do Concello e os sistemas de xestión do residuo, reduciendo con iso a pegada do carbono, a huella de pegada do carbono no noso municipio. É unha norma máis ríxida, é dicir, facer unha ordenanza todavía máis ríxida que se podía, impediría mellorar os servicios e a tecnoloxía ou a lei cambian mañá, o cal seguramente sucedía. Entón, bueno, esa é un pouco a filosofía, tedes toda a documentación e voceiro do BNG, por favor. Nos, como xa expuxemos no seu momento sobre o pliego de condicións e o novo sistema, bueno, o novo contrato, a nova licitación do servicio de recollido do lixo, isto non é o noso modelo, non vemos que haxa incentivos para facelo ben e non é un modelo que realmente optimice a reciclaxe, nin siquiera se explica correctamente, entonces nos non vamos votar a favor.
Voceira do PSOE, por favor. Para empezar, parecenos ben que haxa unha ordenanza de basuras no noso Concello, se non había, aínda que é moi simple e regula actividades e actuacións que son de sentido común. Nos parece que hai moito texto, un copia e pega de outras ordenanzas, pero que en parte moi importante, e pese a regulación que leva esta ordenanza, non se van a levar á práctica. A normativa repite e repite que os residuos deberán separarse en orixe e depositarse nos contenedores correspondientes. E nos preguntamos, onde están os contenedores correspondientes? Na maior parte dos puntos de recollida de lixo non hai todas as clases de contenedores e isto non facilita a separación de residuos aos veciños. Ai, perdón. Perdón, pois o teño encendido, Voume acercar máis. Antes de exixir e falar de sancións, temos que facilitar aos veciños contenedores para reciclaxe. Son moi poucos os puntos completos nos que hai contenedores para todos os tipos de restos. Esta situación lévanos a separar veciños de primeira clase e veciños de segunda clase, mentres todos pagan o mismo. Na páxina 27, o artigo 16, fálase de obriga da empresa de retirada dos residuos vertidos na vía pública como consecuencia das operacións de recollida. Isto non se está facendo, non hai máis que dar un paseo polo rural para ver a contorna dos contenedores. Tamén hai que controlar a empresa, non só os veciños, que cumpla porque cobra por eso. Tamén se fala de limpeza, lavado, desinfección dos colectores, tampouco se está a facer. Xa o temos reclamado noutros plenos. Gustaríame preguntar se despois da publicación houbo aportacións dos veciños a esta ordenanza. E respecto ás campañas de difusión das que fala a ordenanza, gustaríanos saber como e cando teñen previsto facelas, porque 3 anos despois de que colleran vostedes o goberno, xa están tardando un pouco. E respecto ao artigo 47 da ordenanza, inspección e vigilancia, como se van a exercer as labores de vigilancia e control? E como último, na páxina 25, fálase de residuos de construcción e demolición. Gustaríanos saber este artigo si se vai a aplicar e si é aplicable á planta de residuos de Midón en Cacheiras. Nada máis. Bueno, pois, por contextualizar un pouco, lóxicamente, como veño repitendo últimamente en casi todos os plenos, están co cambio de contenedores. Como ben podemos observar, somos un territorio extenso e teñen por pliegos 6 meses. Polo tanto, para ese cambio, se incumplen, pois, lóxicamente, haberá sancións, pero, de momento, están en plazo. Están, como digo, cambiando. Por lo tanto, non van a limpar unos contenedores que van a cambiar e que están mudando continuamente. De feito, xa llevan un trecho importante, aínda que faltan zonas. Eles mesmos o dixeron, porque estamos, lóxicamente, exixendo todas as semanas que nos envíen onde están cambiando os contenedores. Eso é o que nos, lóxicamente, nos non perseguimos aos veciños. Permítame que te corrixa. Nos estamos buscando que, lóxicamente, a empresa cumpla, o cal hasta agora, insisto, é unha labor de vixianza que facemos. De feito, moitos veciños nos veron por aí. Despois, decías, onde están todos os contenedores? Bueno, están co cambio. E tamén dicirche que, lóxicamente, sería moi pouco ecolóxico implantar en todas as rúas, por decir algo, contenedores de pilas. Eso nunca se fixo, ni se vai facer, ni se fai ni siquiera en Madrid, ni en Santiago, ni en grandes ciudades. Hai un punto onde todo o mundo tendrá máis ou menos que desplazarse con cierta... pero te recomendaría que esperaras a que acabasen coa implantación para facer ese tipo de información, ese tipo de afirmacións. Igualmente, é o que te digo, haberá as 5 fraccións de resto e que todos os domicilios utilizan, pero hai outras que van a ser en puntos como toda a vida, lóxicamente, porque se queremos reducir o plástico e os residuos e nos dedicamos a fabricar máis contenedores, pois é un pouco un contrasentido. Volvoche tamén a dicir, co tema da formación, que dis que non se vai a cumplir, o tema da formación,
Lóxicamente, xa se está impartindo. De feito, temos un calendario, xa ha habido varias... está colgado na página web, e o podes ver perfectamente, incluso podes ir se te interesa. Ali, ademais, reparten contenedores para todo o que é o compostaxe. E es que non sei que máis queres que che digo. Tamén correxirte, non todos pagamos o mismo. Hai unha diferenciación importante. El urbano por un lado e el rural por outro, como sempre foi así. Entonces, que todos pagamos lo mismo? No, tampouco é certo. Cando me preguntas o do xestor de residuos a máquina de Midón, exactamente a que che estás a referir, para entenderche ben a pregunta. E despois, agora me respostas no teu turno de réplica. Creo que contestei a todo. O BNG, bueno, xa o dixisteis en numerosas ocasións, non esperamos outra cousa no vosso modelo e, bueno, evidentemente, pois nada máis que dicir. Nos creemos que é o modelo correcto e lóxicamente, o vamos a defender. Voceiro do BNG, por favor. Simplemente comentar que sí que teño algunhas cousas con respecto á recollida do lixo, pero como non van directamente relacionadas coas ordenanzas, tratarei en rogos. Disculpa, es que non che entendí. Que teño máis cousas relacionadas co tema do lixo, pero como non son concretamente sobre a ordenanza, as trataremos en rogos mellor. De acordo, gracias. Voceira do PSOE? Sí, varias cousiñas. En principio, non en todo o urbano teñen todos os contenedores. Non me refería a contenedores de pilas. Entendo que non os pode haber en todos lados. Bueno, o podría, non sei. Pero non hai en todos os puntos de urbano papel, vidro e plástico. Como moito hai o verde e o de plástico, con un poquito de suerte, cando chega para todos. Isto iba a comentar en rogos e preguntas, pero xa vou a incluir aquí. Non sei se vos chegaron, a mí en sí, e opino mismo, realmente, me parecen, non sei se calificalos de ridículos os novos contenedores. Non sei, ao mellor me confundo, ou iremos vendo. A xente se está queixando da capacidade. E me parecen incluso antiguos, como que han buscado lo último, lo máis antigo que había en el mundo. Non sei, é a miña opinión e a de moita xente que me ha fixo chegar. O da excusa de que non se poñen máis contenedores bueno, porque somos moi ecológicos, non sei se será máis ecológico que dejemos la basura tirada si non hai contenedores suficientes. Eso tendrán que valorarlo ustedes, que son os que gobiernan. Respecto á planta de Midón, na página 25, o punto 4, fala de residuos de construcción e demolición. Queda expresamente prohibido o depósito, abandono ou vertedura de residuos procedentes de obras ou demolicións na vía pública, marxes de ríos, estradas ou camiños, así como en solares ou terrenos públicos non autorizados para tal finalidade. En terrenos de propiedade privada, sen contar coa correspondente autorización da autoridade competente. Na ausencia de autorización, os propietarios ou poseidores do terreno responderán solidariamente, bueno, iso é unha resposta do responsable do terreno privado. Me refería a isto, si isto se lle vai a poder aplicar a esta planta tan polémica. Bueno, pois, a ver, antes me esquecín de decirche que non che vou a consentir que digas que hai cidadáns de primeira ou de segunda. Evidentemente, eso non é así. Eu pensaba que te estabas a referir a contenedores específicos de pila, un pouco máis que se saen do normal. Pero non, che contesto, e che volvo a decir, porque o tío os pliegos, o tío ou alguén do teu grupo, creo que Monse, estuvo nas mesas de contratación e aí pon clarísimamente que se va a cambiar toda a flota íntegramente 100%. Que pasa? Eles van cambiando, volvo a repetir, teñen 6 meses para facelo. E, efectivamente, xa che dixen eu que faltaban moitos no urbano e moitos no rural. Claro, van cambiando paulatinamente. Es que eso é lóxico e normal. Hai que esperar un pouquiño para eso. Non sei que máis comentar. Lo de a planta de Midón. Lóxicamente, aí é clarísimo. Non se poden depositar como encontramos todos nos montes, tirados.
os depósitos, depósitos non, vertedeiros incontrolados. Eu saio co perro polas noites e vexo a cantidad deles. É unha vergonza. Hai que apelar, lóxicamente, á cidadanía. Así como digo que nós non estamos persiguiendo a cidadanía, sí que é verdad que sí que animo a xente que se ve alguna persoa depositar este tipo de residuos ou calquera outros que non proceda, que por favor avise á policía. Porque, lóxicamente, eso non é de recibo. E hai que apelar a todo o civismo. Eso xa o temos falado moitas veces. Polo tanto, a ordenanza está para aplicarse absolutamente todo. Aí o propio artículo che contesta. Sós privados que non conten ou que conten coa autorización pertinente, que, como teño dito en innumerables ocasiones, este xestor de residuos, aquí no Concello de Teo non temos potestade. E non o di a alcaldesa, o di a lei. Creo que o ha entendido todo o mundo. Incluso os que decían antes que non, ara xa din que sí. Creo que contestei máis ou menos a todo. Por lo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor desta ordenanza? 9 votos a favor. Votos en contra? Votos en contra? 2 votos en contra. Abstencións? 3 abstencións. Bueno, moi ben. Pasamos ao seguinte punto na orde do día. Queda aprobada, lóxicamente, a ordenanza. Punto número 5, mocións de urxencia. Alguna moción? BNG, PSOE? Moi ben, pasamos ao seguinte punto. Punto número 6, rogos e preguntas. Voceiro do BNG, por favor. Van ir todas prácticamente sobre o lixo. Vale. A primeira é unha pregunta corta, se queres podes responder, despois xa... Perdón, Eloi, que quería respostar unha cuestión, perdón, porque volvo ao punto anterior, pero es que me acabo de acordar que non respostei a voceira socialista e tampouco mo reclamou. Dis que os contenedores son ridículos. Bueno, ti sabes que van nos embellecedores, non podemos tampouco poner unos monstruos que agora mesmo invalidasen plazas de aparcamento. Eso é o por que se está buscando esos contenedores que son todos de nova fabricación, 100%. Hai que esperar a ver o traballo finalizado cos embelecedores, como dicíamos, e aí xa emites o teu xuicio, que estará moi ben, e o que teñen que mirar os ciudadanos é se ten o volumen ou non, que é o que se está mirando, se chegan ou non chegan, o que hai que ampliar. Non se o contenedor é máis grande ou máis pequeno. Vostede ten o servicio? Sí, fenomenal. Non o ten? Pois hai que engadir outro contenedor. Con isto xa remato. Disculpa, Meloi. Adelante. A primeira unha pregunta breve, se quero xa me contesta según a fago. É sobre se o modelo de contenedores, estes negros que están, se é un modelo estándar ou escolleu alguén en concreto, porque non sei se vos fijastes na febleza das tapas, esos contenedores van durar un suspiro. Está blindado por pliegos, sabéis como son as contratas, como son a lei de contratos, que mentras non se modifique todos estamos suxetos a eles, e é o mismo unha obra do Ministerio de 400 millóns que unha obra aquí de 100.000 euros. Por lo tanto, unha vez que entres en licitacións, xa non sabes quen sae. Eles estamos mirando semana a semana que cumplan coas cuestións. Lóxicamente, contenedor que se fractura, contenedor que se repoñe. Vale, estaremos atentos. Despois, sigo sobre o lixo. Nos tilos, pois, comunícanos que teñen problemas cos contedores, non? Xa que algúns están cambiados de lugar, co que agora en algunhas zonas, pois, faltan. Estou falando do... non me acordo agora en concreto cal, en algunhas zonas faltan e están duplicados noutras. O sea, que os moveron dun lado e os duplicaron en outras. Eso pode ser, non, en algunhas calles necesitaban máis polo número de xente que vivía, entonces se ampliou. Non ten por que ser os contenedores, aparte de alguén que nos robou en un vehículo, que además, bueno, está en manos da policía porque teñen unha foto do vehículo e demais, cargando contenedor marrón. Sí, bueno, cousas que pasan. É increíble, pero decía antes Maite, es que hai que legislar, son cousas que son de sentido común, pois hasta iso hai que legislar, sí. Entón, como te dicía, e se faltan en alguna rúa, se tes a rúa, por favor, dime, porque se obedece algún erro. Pois, en concreto, na rúa Salgueiro. Sacaron uns da parte de abaixo e colocaron duplicados na parte de arriba.
Sí, pero non é exactamente iso. De todas formas, gracias por avisar e avisaremos para que o repoñan. Sí, espera un segundinho, porque Cerqueiro estaba mirando precisamente os tilos. Perdón, É que, de feito, sí que entrou unha queixa, creo que é dunha veciña, da Rúa Salgueiro, eu ainda pasei fai 2 días por ali e non atopei nada distinto. Había contenedores no medio da... que son a costa para arriba, non sei se te das conta. Digo, circulando diariamente. Eu vin contenedores, volvería a mirar, pero fai 2 días había contenedores máis ou menos na metade da costa e contenedores arriba. Pois hoxe pola mañá contenedores hai, o que non hai é todos os contenedores. Onde está o número 2, que estaban un de cada, agora non están un de cada, e no número 4 hai duplicados. O mellor foi un fallo do condutor. Non foi a sensación, pero non te preocupes que repaso, se hai demasiados arriba, pasei sen problema. Pois tomamos nota, gracias, e dende logo que miramos. Sí que hai el único cambio que hai, que además se pideu porque o pediron os vecinos, foi en unha rúa de chalés que prefiriron ponerlo nunha calle que non ten saída a que estuvera na calle principal. Pero o resto non hai ninguna indicación. Por eso digo que pode ser un erro que o mellor se equivocaron. Bueno, tamén nos din que a recollida, pois, e levamos pouco tempo xa da concesión, pois que está sendo deficiente, porque, por exemplo, hoxe mismo, o pasar o camión, que coincidiu que estábamos por aí, tamén nos tilos, pois parece que recollen un pouco aleatoriamente os contedores, posto que recolleron nunha zona, pasaron de largo do seguinte e recolleron na seguinte, e fomos a mirar, dixemos, o contenedor estará vacío, non estaba vacío, non sabemos se un despiste do operario ou se se fai aleatoriamente para ver se cuela. Pode ser, porque ti ahora date conta que hai carga trasera, carga lateral. Entón, se é verdad que hai zonas dos tilos que vai un camión e hai outras zonas que vai outro camión. Pode ser eso? Es que mentras non cambian todo 100%, era o mismo tipo de contenedor. Entón, bueno, pois entón preguntaremos a ver que pasou con eso e corroboraremos al sair de aquí se recolleron ou non, que é algo que vimos facendo habitualmente xa. E tamén, con respecto, como comentabas, o dos embellecedores, pois hai que estar atentos, pero sí que nos gusta comunicar que os contenedores, polo xeral, pois están, como agora hai máis, como hai doble en vez dun grande, pois están postos nas beirarrúas, as beirarrúas en algunhas zonas non son excesivamente grandes, ou incluso están postos na estrada. Claro, a xente se preocupa para cando empece a vir o vento e tal, se estos embellecedores van a estar a tempo. Es que teñen que estar a tempo, claro. Pero, bueno, que non se preocupen, porque volaron todo o tempo, e xo digo, bueno, máis de unha vez nos paramos a recoller un contenedor, a levantarlo, precisamente en zona urbana. Evidentemente, os embellecedores son para iso, para que non se desplacen, e despois, na parte, en algunhas outras partes, van con abrazadeiras. Xa o explicamos nos pliegos. De todos modos, sí que me gustaría incidir en isto, porque algúns dos que están nas beirarrúas, pois, se ten que pasar por aí unha cadeira de rodas o vai ter complicado. Entón, hai que buscar unha solución. Por suerte, nadie se me queixou por isto, pero sí que bates un pouco co contenedor ou te metes encima da fochanca, vale? Claro, pero eso haberá exactamente, bueno, non sei que fochanca, ni me estás falando de alguno en concreto. Entendo, porque, bueno, xa sabes que está bastante asfaltado, máis de 100 obras. No jardín ou, bueno, en algúns casos incluso barranco. O sea, casi mellor pisar o jardín que caer polo barranco. E me estás falando concretamente de alguno? Sí, ahora estou pensando nos tilos outra vez, porque pasei por aí hoxe. Refires a Rúa Castiñeiro? Refírome a Castiñeiro e a Meneiro. Vale, na Rúa Castiñeiro non se te biches que os contenedores que están soterráneos teñen cinta porque acaban de estropearse. Entón puxéronse contenedores de superficie para que a xente poda botar o lixo nun contenedor. Entón esa é a explicación de Castiñeiro. En Ameneiro, onde exactamente? Donde se desemboca máis ou menos antes da parada do bus. Toda esta pista que vai para aí, pois, se vas nunha cadeira de rodas, tens que montar o jardín en pendiente. Mirarei, no, porque de entrada incluso hai como un habitáculo para os contenedores. O mellor os moveu alguén, non o sei, pero estaban aí no beirarrúa. Non te preocupes, que miraremos, e sobre todo, cando haya os embelecedores, o punto xa vai a ser fixo. Despois, seguindo con isto, pois, como xa comunicamos en outros plenos, que isto sí que é certo que xa o temos dito, pois o camión de recollida de Corregal pois, está en bastante mal estado, está soltando líquido, xa o decíamos sobre todo que nos cuadrou na zona de Montouto, pero que agora está deixando líquido por todo o concello. Están encargados os novos, eso tamén vai por pliegos, camións novos. O sea, non comprados ni de segunda man, ni ninguna outra cousa, se xixeron que foran novos. Volvemos ao mesmo. Agora mesmo estamos convivendo con un doble sistema, carga trasera e carga lateral. Cando este todo xa pasado a trasera, por que se elixou por que nos recomendaron esa recollida? Porque se va en carga traseira,
ten que ir un hombre detrás, un operario, e se ten que baixar e recoller as bolsas. En cambio, se carga solo lateral, va un operario no camión e non se baixa do camión. Ese foi o motivo, que creo que xa o clarexei, pero bueno, o volvo a repetir. Alguna cuestión máis? Sí, xa para finalizar, pois, en resumo, este modelo, pois, para non ser deficiente, a licitación a baixa o que provoca é unha escaseza de personal, por eso tamén entendo que se modifica o tipo de carga. A maquinaria está anticuada, entendemos que se remodelará, pero sigue estando anticuada, e pois non se incide, sobre todo, na educación da cidadanía en canto a reducción de tonelaxe e reciclaxe eficiente. E as campañas municipais, pois lamento dicirvos que son totalmente deficientes e ineficaces, porque... Fuste alguna, tú, para saber eso? No, pero que tampouco se ven os anuncios. Vin unha publicación. É tan fácil como meterse na página web. Claro, e todo o mundo ten obligación de meterse na página web cando enviamos unha vez ao mes un teo vivo. Bueno, pero ti xa estás presuponiendo que non vai a ir na revista, verdad? Vale. Xa te adiantaste outra vez. De momento xa houve algunhas campañas e non saliron. E que o modelo non te iba a gustar, eso estaba claro. Evidentemente, porque é un modelo ineficaz. Ni aínda que fora vos, ni perfecto con un lazo, o ibades a querer. Vale. Bueno, pois sigo dicindo que igual estaba ben emplear o seu teo día en estas cousas en vez de sacar fotos absurdas, non? Gracias. Bueno, fotos absurdas para vostede. Os veciños están encantados de saber onde va o seu diñeiro. Vale? Hai outras fotos, bueno, mellor non calificarlas. Alguna cuestión, Óscar? Non. Vale. Voceira do PSOE? Sí, parece que se vai a ser o pleno monográfico sobre o tema da basura. Me fixo chegar unha veciña da zona de Amereiro, en concreto da Rúa Ledín, un escrito que presentou no Concello, non sei se teñen coñecemento deste escrito, que xa se presentou hai uns cuantos días sobre a situación da recollida de residuos na Rúa Ledín. É un tema que nos xa planteamos. Este escrito se presentou con data 2/7 de 2026 por registro. É un tema que nos planteamos en varios plenos. A Rúa Ledín, non sei se vos dades conta, asustou... Sí, movimos os contenedores aí porque chocaban con os fai tempo, además fai anos. Sei perfectamente de que rúas hablas e se cambiaron porque chocaba o cazo coas luces. É o cruce da Rúa Ledín para baixo, onde se colle a ponte e se vai hacia o camiño de Santiago. Bueno, aí é de onde está o problema principal, e é que eu considero, e a veciña así o manifesta tamén, que é un auténtico vertedoiro incontrolado. Entón, o que vos pide ela e vos pedimos no nome dos veciños desa zona é que se controle, ten que haber unha maneira de controlar, porque se deixan residuos en unha cantidade exorbitada, fora, dentro, por todos lados. Eses contenedores sempre están sucios, desbordan por fora, teñen outro tanto fora dos contenedores. Aí temos outro problema, outra casuística que xa temos observado, efectivamente, xa foi a policía varias veces para intentar, aí deixan moitísima xente que non é do Concello. Non o sei, pero... No, bueno, xo digo pola investigación que hubo, se determinou, ademais. De feito, a máis de uno chamamos a casa porque deixaban caixas e eran veciños, bueno, non quero dicir nomes de concellos, pero, bueno, de concellos limítrofes, bueno, que viñeron a retirar e que se cursou a procedente denuncia. Porque, bueno, claro, non podes botar residuos incontrolados. Eu non estou dicendo chegar e que este che o contenedor e deixar unha bolsa, non estamos falando diso. Non, ni mucho menos. Pero unha cousa, claro, se temos que apelar, ou estábamos falando antes precisamente, a cidadanía, pois hai moita xente responsable, hai xente que sabe o que ten que facer, e logo, pois hai xente que, bueno, que vai e bota porquería, desgraciadamente, e afortunadamente son los menos, pero ainda así pasa, sucede. Non só neste concello, sino que pasa en moitísimos concellos, sí. Vale, a ordenanza fala expresamente de control por parte do Concello a través da Policía Local e de outros... Sí, de feito non tiñamos ordenanza, pero xa o estamos aplicando. Acabo de decir que a Policía Local desplazouse ali, de feito en varias... non só unha vez, e non só en ese punto, sino que, gracias a Deus, hemos pillado bastantes vertedeiros incontrolados e responsables. Porque, bueno, sempre te podes olvidar de deixar alguna cousa.
pero bueno, non é o caso. Ademais, no seu escrito a veciña fala de escasa limpeza ou nula, podemos decir, dos contenedores. Bueno, eso xa o contestei antes, ahora os vamos a cambiar, non se va a limpiar nada. Pero está establecido cada 2 meses e entendo que o contrato xa leva funcionando máis de 2 meses. Entendo que os contenedores anteriores, ainda que se Pero se os van a cambiar, vamos a ver, teníamos o contrato que tiñamos, bueno, vale. Bueno, a petición da veciña, suxero vos que lle respostedes. Outro tema, as novas cámaras que puxeron no Concello de Teo, que saliron na prensa, cal é a finalidade? Cal crees ti que pode ser? Despois de 20 robos seguidos, creo que o expliqué bastante ben, xa dixen en prensa que era para saber quen entraba e quen saía do territorio. Si é para a xente que cree que os vamos a multar, pois non é esa a finalidade, pero bueno, se vas a velocidade que marcan as sinais, tampouco tens que ter medo ningún, evidentemente. Esa é a finalidade. Non o vou a decir públicamente, teñen unos cartéis e os podes ver ti perfectamente, porque o que non vamos a dar son pistas, non te parece? Podemos saber onde se colocaron. Sí, pero con que te des unha volta polo territorio e salgas de Ameneiro, xa o ves. Salgo bastante, pero... Ai, sí. Preguntaremos, visualizaremos as cámaras. E falando de Ameneiro, tema importante, porque estades facendo un asfaltado interesante, pero curioso. Non sei se o que está feito por onde xa circulan os coches xa está rematado, pero, digo, antes de sacar a foto correspondiente, que miredes de non sacala de lado de algunha das fochancas que xa hai, porque son grandes, en algún acaba un penteiro. Entonces, dade unha voltiña, digo, porque non vos vayan a salir as fochancas na foto. Pois mira, che vou decir unha cousa, aínda están en elo. Evidentemente o contratista, calquera contratista que traballe no Concello de Teo sabe que a alcaldesa se despraza xunto con técnicos de urbanismo a visualizar a carretera. Cando rematen o traballo, como non pode ser de outro xeito, vamos a deixarlos traballar, despois iremos. Sabes que hasta que non certificamos a obra, si non a vemos. Por certo, teño aquí, ahora que me falas de Ameneiro, un veciño que me dá chapó la empresa de asfaltado. Moitísimas gracias por acordaros de Ameneiro. Non, me mando portal. Digo, sí, eso que... No, aquí se bloquean los de perfiles falsos, para que no digan burradas. Habrá de todo. Sí, sí. Bueno, hay gente que, como tú, que bloqueas también bastante. ¿Alguna cuestión más, aparte de tus actitudes cibernéticas? No estarás ti detrás de esos perfiles acosadores. Non vai a ser, podrías, sí, podrías. Pablo, ¿alguna cuestión? Monse? Sí, ves aquí a divertirte a pleno, que raro. Bueno, nos estamos traballando. Moi boa tarde a todos, damos por rematada a sesión. Que pasades boas vacaciones e relaxadevos.